consolida algo que un xerme que comezou aí un tempo e que gracias á Escola Galega de Clowns pois podemos contar no Carballiño con esta oferta, unha oferta que permite tanto a formación como disfrutar dunha serie de espectáculos cos mellores compañías aquí no Carballiño e que para nós, dende logo, pois tamén, aparte de ser unha oferta cultural que enriquece o que é a programación e que, dende logo, pois tamén na Semana Santa lle dá un salto de calidade, tamén podemos contar con que esta semana pois o Carballiño é o centro de España do clown e que todos os amantes pois poderán achegarse aquí a Carballiño tanto a disfrutar do que é a da formación, como dicía, como das propias obras que van ter lugar. O que desexamos que siga medrando, a nosa idea é ano a ano ir mellorando, este ano imos aprender o que fixemos mal, que serán varias cousas, e seguir medrando, pero coa idea de que dentro dunos anos se converta en un referente no mundo do clown, pero non só a nivel galego, sino a nivel mundial. As entradas son 3 euros por día, as entradas, pero logo tamén temos a venta unos bonos por 10 euros para os 4 días, cando en realidade tamén, grazas a facer esta clown curso, que é un festival e un curso, realmente son 5 días de programación, porque o quinto día imos facer unha mostra aberta para o público do curso que se fai, do curso de clown, que vai ser prácticamente como un espectáculo, pero improvisado, lóxicamente non se vai a ensaiar, sino que se vai a improvisar sobre a marcha en libre, pero vai ser como un espectáculo de clown e a entrada vai ser gratuita. Pola parte do Concello, agradecer a implicación de Jose, unha persona vencellada ao mundo do teatro e do clown, e, dende logo, pois tamén unha persona querida no Carballiño, que para nós tamén é importante que apostara pois polo local, que apostara polo Carballiño e que, sen dúbida, pois que tamén dende o Concello lle amosamos pois a nosa disponibilidade a colaborar con eles e, dende logo, pois tamén para que este festival poda ir medrando ano a ano, que, sen dúbida, este festival internacional pois que se consolide e, dende logo, pois tamén que leve a marca Carballiño. Animar a xente que acuda, que a mellor maneira de apoiarnos é, tendo unhas boas entradas de xente e que a xente asista, que se vea o auditorio con moito público e que esperemos que isto sexa un primeiro paso dunha cousa moito máis importante, que é o que desexamos.